Gracias. Primeiro dicía antes de nada que as descalificacións dicindo que non sei onde estou, nin o meu grupo sabe onde está porque nos confundimos, non me afectan para nada, que xa estamos un pouco acostumados a que cando falan de nós non teñan ningún argumento e teñan que tentar enganar con falsidades. E non veño aquí, dende logo, a falar de Andalucía, pero se a vostedes es convén falar de outras medidas, podríamos falar tamén do decreto lei contra os desafiuzamentos en Andalucía, en defensa do carácter social da vivenda, para garantir o dereito á vivenda. Pero claro, desto xa non lles gusta tanto falar. Agradezo o apoio dos grupos parlamentares que se pronunciaron. Non sei se o Partido Popular les vai a parecer mal se non aceptamos a emenda e neste caso votarían en contra, non sei. Respecto á emenda do Bloque Nacionalista Galego, anuncio que non temos problema ningún en aceptarla, porque como xa dixen antes, esta retroactividade que queren darlle a esta norma, a este Real Decreto, non é legal, nin está mencionada no propio Real Decreto. Non aceptamos a emenda do Partido Popular e agora llevo a explicar por qué, porque, como xa expusen na miña intervención, non é necesaria. Eu repito lle que a propia lei di que estas persoas teñen dereito a continuación destas axudas. E, polo tanto, non é preciso engadir un parágrafo que diga ou cando menos nos que haxa constancia dunha maior necesidade. Non é cuestión de evaluar esta necesidade, é cuestión de cumprir a lei e de reclamar que se cumpla nas instancias do Ministerio. Ademais, dicir que se faga unha valoración para determinar a situación das familias máis desfavorecidas non compromete a nada a Xunta de Galicia, simplemente poñer algo aí que probablemente logo non teñan nin que cumplir. Pode conducir, polo tanto, a un engano das persoas afectadas por este problema. Significa isto que se o Estado incumple este Real Decreto Lei, vostedes se van a conformar. Se unha administración incumple o asinado, hai que resignarse. Eu coido que non hai que resignarse. E se vostedes están do lado do cumplimento da legalidade, deben aceptar o que se propón e coa responsabilidade que debera ter pois un goberno exixir que se cumpla a lei. Senón estarían posicionándose do lado da ilegalidade, do incumplimento, do todo vale, do lado corrupto de modificar as normas cando non lles conveñen, e nos, pola nosa parte, agardamos que isto non sexa así. Moitas gracias.